martes. Hoxe estamos moi felices. Temos dous invitados maravillosos. Temos dous invitados maravillosos, que eu tamén, ao principio, cando os conocín a esta xente, pensei que eran irmáns. E eles dicen que son irmáns de sangre. Son dúas persoas cun talento descomunal e estamos encantados de que esteñan hoxe aquí. Hoxe veñen a pintar a mona a Land Rover, Trisha Fernández e Will Shepard. Que tal? Moi boa. Moi ben. Oh, pero que guapos, que flow traedes. Biche, nós somos a toque de cor da Teo Vega. Traedes un flow guapísimo. Biches. Hoxe fomos a contra. Normalmente el vai de escuro e eu de clariña, pero hoxe dixemos... Eu dixen a presentación ao final, eu a primeira vez pensei que era de irmáns. Non, Pero como pensaches? É que somos. No, porque agora despois dixeronme, no, eles funcionan como se foran irmáns prácticamente Míranos. de sangre. Vide pa mesa e contade unha historia. Aplauso grande para Will Shepard. A ti había moito que non te vía. Sí, no, bueno, sí, somos pues. máis. No, pero hai moito, non? Canto tempo hai? 4 anos pode ser. A Trisha ainda vemos algo. Por sorte, Pero tú por que pasa? sorte. Por que non estás en Galicia ou que? Claro, eu estou traballando en Madrid, fora, internacionalmente, pero o que eu quero... Pero estabas máis tempo antes aquí en Galicia. Bueno, Porque vivo en Miño. Claro. Entón, Eu penso que o que pasa é que non o chamades o suficiente. Pero vamos a ver, pero sigues vivindo en Miño? claro, Ah, vale, yo pensei que vivías en Madrid. claro, a miña nai montou un bar aí enfrente na casa. Y no me avisas, montó un bar y no me avisas. 3 pasitos, vale? Todos pa Miño. Esa é publicidade, bar. Non te avisei, sinto. Porque tú eres de República Dominicana y chegache neno a Galicia. Nenísimo, 9 anos. Oh. Claro. Bueno, pero acordaste de República Dominicana perfectamente. Claro, pasei a mitad. Tú naciste na República Dominicana. As gafas que eran pa chulearse, non? Claro, eran para este momento, pero non pillei o momento bo. El quería unha música así intensa para quitarla, sabes? Faime unha pregunta. Como foi a chegada da República Dominicana a Galicia? Pois mira, Serás? é que é un movimento moi de actor, non? O das gafas. Que se o digan a Rodolfo. Bueno. Pois vin neno a Coruña, a Culleredo. Pero por que viñache de Dominicana a Galicia? Bueno, porque a miña nai namorou dun galego e son cousas que eu non podo controlar. Vale. Entón, vin dun pobo pequeno, chamase o Limón de Samaná. Non, Non houve unha reunión ali na República Dominicana e dice, Will, que facemos? nada. A ti xarlle, arranca, vamos. Exacto. E se te conta que estaban os cocoteros, Sí. limón, collendo coco. Perdí a habilidade, pero eu trepaba de 2 metros, 3 para arriba. Levaxe un cambio térmico, Biches. desde República Dominicana aquí. Sí, aínda non acostumei, A mesma humidade, máis ou menos. Sí, a humedade sí, pero o frío, carallo, E a choiva, Cantos anos me dixeche, 9? 9. Queres saber os que teño agora, non? Miradme como Non así. sei, cantos, non terás moitos, 30... Ui. Tú sábelo, non? Sí. Tú sábelo, cantos ten? Claro. Eu tamén. 33. 4. 34, Casi. Estás moi ben, estás Estivo moi ben. cerca, estivo preso. Vale. E eu, cantos me votos son? Bueno, Tú tamén chegaste a Galicia de fora? No, cantos me votas? Que se chega a Galicia de fora. Que son de Filgueira? Tú eres máis nova que él. Cantos? Que tuve Cuidado, tuve, cuidado. Oh, tuve suerte na túa, dixen 33 e tuve suerte. a idade de Cristo non falla. Fai moi bo traballo aquí, Brais, Pois sempre. por aí tamén, No. 30. O mellor 3 ou 4 menos. No. Por que? Como ahora non me digas que tens 23. 28. No, te vou facer 32. Bueno, aí va ben eu, 32, está moi ben. No, dixeche o mismo.
Fixen os 31 en novembro. Feche 31. En novembro, e son de finais. Entón, deprímome máis tempo, sabes? Sei que veñen. Pero que dá igual, é que vos sodes moi novos, ainda non sabes. Ai, gracias. Que dá igual 31 que 32, que 33, que 34, que 35, que 36, que 37, así Nunca hasta 50. A 50 xa... Un pouquiño, non? No, porque que máis dá que che digan 30, 40, da igual. Home, as mulleres temos unhas presións e unhas cousas, non sei se tú me taches. Eu As noto. expresións de mulleres moi poucas notei. Non notaches a prensa dos fillos jo, No, os pois temas agora, hormonais sí. e todo Eu iso. non, cando non tiña fillos non notaba. Sin embargo, a telo, no. A telo notase, sí, sí. Pero entón, que era de Angola? Túa nai? Isto bebe se o é da 13. De Angola quen é? Túa nai? Miña nai. Túa nai é de Angola. Pero podo beber, en serio? Sí. Ah. E teu pai é gallego. Meu pai, sí, de Filgueira. Filgueiro onde Filgueira? Filgueira está enfrente de Cortejada. E ao lado de Ribadavia e ao lado da Cañiza. Ostras, non sabía ese dato. Sí, de feito, estudei no colexio de Cortegada de Baños, no Otero Novas. Fixemos un equipo femenino de balonmán, porque eu un perrime que quería xogar e só había masculino. E fixeron un mixto. O equipo por ti? E despois femenino, porque despois empecé a arrastrar as miñas amigas e querían Pero xogar. xogabas ben a balonmano? Isto é unha ta federada. Venga. Home, xogaba no Ribeiro. Que xoga ben a balonmano que vin outro día, Feijó, que fixo un visto. Xogaba no Ribeiro. Saleu ali. Xogaba moi ben. Xogaba no Ribeiro, de verdade. Estuve en sub-17, sí, Pero sí. estabas Eu pensando- era ou artista ou xogadora profesional de balonmán. É que o balonmano, no colexio intentaron que eu xogara balonmano, pero o balonmano é un deporte que eu nunca entendí. Por qué? Porque tú estás ali, cando estás atacando, están chegando hostias seguido. Pa, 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 pa. Sí. E de repente dice o árbitro, falta. Como que falta? Leva media hora facéndome falta. No. Bueno, Quer dicir, cando é falta e cando no? é de contacto. Home, é de contacto, pero... É pa, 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 pa. Pero iso E como... de repente falta. E iso non é como... Fora de xogo. Explícalle a todas as mulleres galegas que é un fora de xogo. Explícalle iso. Agora é automático. Eu creo que fora de xogo xa non existe, pasa que pitan. Cos monigotes. Ni se Por explica. pitar, menos ao Madrid que non lle pitan, parece ser, non sei de fútbol tampouco. Pero en serio, dunha aldea de aí pequena. Vale, entón tú sigues vivindo en Miño, ainda que vais traballar a Madrid, onde has seguido traballar. Vale. Eu Teño non. casa en Madrid tamén. Tú tes casa en Madrid, como a Gran Wyoming, Está tes forrado. casas en varios sitios. Forrado non. Dúas casas. É cousa miña ou eu vinte a ti bailando con Trisha en Bailamos? En Bailamos non. Ou onde vin eu? Onde vin eu? En Triángulos Máxicos. Ai, verdad, cantando. O Fixemos unha actuación. mañá unha canción. fai un ano que estreamos ese, que se estreou Exacto. o último programa. Eu presentaba, ele era un dos membros do xurado e facíamos actuacións. Porque, E fixeste a actuación xunto? sí, unha canción en portugués. Cantamos, bailamos. É que eu fago de todo, Roberto, non sei por que te sorprendes tanto. Eu tamén fago de todo, pero todo mal. Está Eva lista. Porque, ai, ben, mira. Ai, mira, Eva. No, ben guapísima Eva, ten un vestido azul que lle vin desde aquí, Boto de Dicía de bailamos por Eva, eu pensei que non sei por que tiña que tú foras bailar ali. Pero mellor foi porque hubo unha das actuacións que me caractericei tanto que parecía un home. Tú, Trixou. Claro. É o mellor vestido confundido. E tú en bailamos quedache mellor que Eva na clasificación? Home. Que pregunta esa? A ver. É verdade, A ver. se quedara Eva. Que me vou Tú en cortar? que Tú puesto? dixe bailar a Tú en que Eva? puesto quedache? Eu segunda. Chegamos á final. Verdad, que chegache O que con parece Miguel. que... É verdad que chegache ao final con Miguel. Claro, claro. E Eva en que quedaría? Eva quedou, pois, apoiándonos. No, pero Eva quedou dos últimos, É non? que había un momento no que pasábamos as semifinais e xa no, o resto xa non bailaban, solamente bailábamos os semifinalistas e os demais facían coreografías en conxunto para apoiarnos. Pobre Eva. Un Cobraban- aplauso para cobraban igual. Eva Iglesias. Que guapa. Que tal? Que tal? Moi ben. Que manía tes con decir que quedei de última? Que No, no, dixo ela, Non, non había. dixen iso. Non había dixo, último. No, dixo eu ela, dixen xa iso. non concursaba, estaba ali como Eso é verdad. como podía estar un Non pasar a mueble. semifinal, ou minto. Vos facíades apoio, que dicía, isto pa que veño? E decíamos todo, cobras igual, e tú, pois isto é verdad. Eso é verdad. Pois está. Por certo que estás emitindo o sábado na televisión de Galicia Bailamos Anónimos. Anónimos. Podemos seguir Sí, o sábado na mandamos un televisión. gigante, que pasada. Con Paco Estamos Gallego, facendo que tamén está eliminado. Creo, Ainda no. Ainda no, ves? Eu sabía que... Está dispondo Eu imaxes. sabía que... Falta Roy aí. Está dispondo esa actuación, xustamente foi o día que se lesionou todo. Tú sabes Ai, o que malo típico de, pasaches ese o de día. tela negra? No. Pois eu si sei.
E os meus compañeiros de bailamos tamén, porque cada vez que tiñamos que bailar pasaba algo ca coreografía, co vestiario, ata o punto que se lesionou o Roy. Bueno, nós nunca nos tocou xuntas no programa. Mira, iso xa é unha mala sorte para nós. Sí. Pero Éramos ela quedou finalista. Quedou segunda. Sí, e... No, está ben. Está ben xogado. Pero Eva ten traballo aquí ano tras ano, eu non, xa me Pero Trixa, o que ten, atención, que tes unha exclusiva, Ai, teño unha exclusiva. Teño moitas. Veña, Cal queres? eu non sabía, pensei que era unha sola. Cal queres? Hai unha moi boa, que é o do tema. Claro. Está moi guapa, Vale. esa exclusiva. Vale. Tú sabes que vai nos cantar un tema Sí. que aínda non saleu en ningún sitio, ningún. O videoclip. O videoclip non vai salir hasta venres. Ata o venre, seguramente. Que estén moi atentos ás nosas redes. Donald Trump, que nos está atacando. Iso non saca. Chris. Xa? No. Que esas bromas... Ostras, Ai, sí. fixeron os dous ao mesmo tempo, Chistes, Que cabros, No, cabrón tú. Sí, Escoitar Donald Trump, que vin que pasaba algo raro. Mi madre. Vale, eu solo sei a exclusiva esa, de que vai nos facer un tema Sí. precioso. Tu bicho ensayo? Sí. Pois mira, tiven a sorte de que quixerades Está que guapísimo, hoxe estrenáramos aquí ese vídeo. Estou traballando cun equipo maravilloso, prácticamente todos son xente galega, empezando por Manel Brea, que sabedes que é o meu manager, pero aparte galego, migrado a Barcelona, ten ali a súa discográfica, está nos apoiando un montón. E con este proxecto, antes éramos un dúo, sabédelo, agora estou eu soa, decidimos... Eu a xente que primeiro era un dúo, depois queda un solo, a mí esa xente... A mí- para mí esa xente... dame A mí que esa desconfiar. xente Da nunca xente que deixou o dúo ou da que se queda? No. De quen desconfiar? Se tes Da un que dúo... se queda, da que se queda, da que Se tes un dúo, tes que aguantar o dúo hasta siempre, hombre, o que... Me cago en la Eso mar. decía eu. Ostras, Eso decía eu. somos dous, somos dous. Que golpe na mesa. Eso decía eu. O importante é levarse ben. Exacto. E se non que pareza, polo menos. Efectivamente. Pero a cousa é, como estamos dando un salto de calidade, decidimos mesturar, por sorte traballo con ODS, que é unha produtora de Vigo, e Abel é un xenio, sempre direi. Deume moita rabia, pero ocorreuselle a él mezclar a miña faceta de actriz ca de cantante nos vídeos. Está ben pensado. Dixo, por que non mesturamos os dous mundos, o da ficción, o da música, e Porque empezamos a non facer se che cousas. ocurrira eso. Xúroche que non. A ver, eu interpreto nos vídeos, non? Penso Bueno, que, tú vi algo teño. como algo completamente distinto. Unha Sí, cousa é exacto. de actriz e outra cousa é de cantar. Exacto, e para esta idea en concreto decidiu inspirarse nunha película, non sei se che sonará, Kill Bill. No, vino. Unha por aí. Está de moda porque vai sacar agora, sale Sí, unha. que fixo Tarantino hai un este. Non o fixemos adrede, pero mira, veume... pero coincideu, sí. Veume mallado. Quixemos dar un salto de calidade e queríamos presentar un proxecto a altura pois, dun programa como este. No, é e estou precioso. moi Mola. contenta, moi Pero tú contenta. escoitache cantar por Rosalía nos Mestre Mateo? No. Ah, no, iso non o vi. Non me biches. No, é que non puden ir aos mestres. Ah, Mira, eu vino e quedei flipado o ben que o fixeche. E non só eso, senón que eu fixábame na xente que estaba vendo a gala, na grada que pincharon un momento, non sei se te deche cuenta, e a xente facía como... Sí, pero que cantaches? Fai un cachiño. Sí? Fai un cachiño. Era como unha versión do tema de... Como é? Perla. Da Perla. Da Perla. Como unha versión falando do audiovisual galego, non? Exacto. Isto era unha cousa de, pois, todos temos esas perlas no traballo, non? E imos lle dedicar algo así de bonito. Hola, en son de paz, ti que traballas no sector audiovisual, xestión, faz producción. E se che pregunto por carto sempre dis non. Deixo de explotación, xornadas de maratón. Non é comunismo, chámase convenio laboral, por Dios. É dignidade, faino pola profesión. Ole! A gran Lucía Veiga que inventou estas verbas. Mazo. Verdade. É que tes unha voz moi bonita, moi personal, non? Jo, moitas como gracias, Quedan Roberto. vi, non? Como moito. Tú non cantas, Luis, porque Eu dixeche canto, antes. eu canto tamén. Nós cantamos esa canción Eu máis xuntos. rap... De feito, un día se queres traernos e cantámola xuntos. Gratis. Como gratis. O de gratis justalle, eh? Por eso. Como gratis. Tú cálate. Ibas a decir que rapeas, ou que? Sí, así, tal cual, que Hai se cale. hai unha muller morrendo aí, Gratis. Quero dicir, Quedou branco. quero dicir,
hai unha muller morrendo, que non foquen, porque vai morrer e nos enteremos. Eu podo rapear, podo cantar, pero con traballo previo, non? Tris é máis talentosa nese aspecto. Eu podo prepararme algo e facelo increíble, un 10, pero necesito preparación. A actuación da que ti falabas fixémola da noite pa mañá. Pero foi preparación, ainda que recomendo sexan que- unhas horas. Recomendo que collan, que busquen o mestre Mateo, a gala deste ano, que vexen esa Roberto. parte do tal, que estou moi chulita. Moitas gracias. E claro, tú queres facer de todo como a Will Smith. Non en vano eres o Will Smith galego. Tal cual. De momento non. Nunca Porque nada máis que traballo fora. Nunca coincidiche con Will Smith? Sí, Coincidiche con ele? sí. Ostras, bueno, e tes fotos? Teño. Por favor. De vídeos. E onde están? Me enseñame esa foto, por favor. Estaban nas redes, pero as quitei. Pero está en internet por aí, sí. Mira, non sei si... Está por aí, o Pero sea... falaches con él. Sí, Se tiña unha foto así, mira. En que idioma? Así. En que idioma falaches con él? en inglés. Ves, eu xa non podía... Tentei en galego, pero non sabía Will Pero galego. a ti iba a te entender perfectamente, Sí, oh. aunque non lle falaras inglés, iba a te entender, pero perfectamente. A ver, Will Smith é un... É un referente, sí. é un Claro, referente. príncipe de Belén. Eu quixen Cando ser foi actriz o por rei iso. da bofetada, tú aí como quedache con eso? Eu pensei, primeiramente pensei que foi planeada. Eu tamén. Eu tamén. Eu tamén. Porque é raro, non? Parecía imposible. Chegamos Claro, a ese e logo punto. firmou a película esta, non sei como se chama, pero foi para Apple, é unha millonada, entón... Ah, sí? Foi Pensamos que raro, foi raro. marketing. Will... Pensamos que foi marketing Will Enjanache. Desconfías, sí? Sí, un pouco, pero... Pero moita xente pensa isto, Que me dices? Sí. Home, Ah, eu non, Eu agora xe teño pensei que era preguntar a verdad. Will, Algún día le preguntaré a Will Como a que ver ahora que foi pensamos eso. que era verdad? Quero dicir, que están dicindo que estaba todo pactado. nos No, pensamos... se levanta- que penso? Eu penso que é marketing. Penso Que hai se moita levantou, xente que lle deu a bofetada ao presentador. para que falaran dos No, Óscar e para díchelo, promocionar. díchelo, non? Eso sí que o vin, non? Claro. A súa muller vendeu non sei cantas cousas despois, non sei cantos millóns tamén da súa marca, Por xusto eso. despois disto. Ai, non sei. Pois sabemos. podían ir eu aos mestres Mateo, levantábame e Era xa unha cruzado bofetada. na miña cara e xa estaba, pero non o fixeche. Eu na televisión, todo o que sale na televisión, para min é verdad. Por exemplo, ahora mismo son as 11 menos 20 da noite. Sí. Para min eso va a misa perfectamente. En directo. No, Pois podo aproveitar. é que tamén, quero dicir, é que tamén cambiou todo dunha maneira. Eu antes, cando era pequeno, todo o que salía na televisión era verdad. Era verdad. Sí ou non? E sigue sendo. Eu Espinete, Quen é? a ver, despois dime cuenta que dixen eu aí ten que haber alguén dentro. Pero eu Espinete botei 15 días que dixen eu, que bicho será este? Tan... Gran espinete, Estaba moi ben feito, Espinete. Estaba moi ben feito. Pasa que a min parecíame moito tempo sobre dúas pernas para un puercoespín. Dice, chamaba a atención que non fora a catro patas. E agora non se cree nada do que sea na televisión. Bueno, Ou nas redes. pero iso maxia. Vos sodes moito de Como redes? decimos, no, ao contrario. Pero mira, de feito fixen Bueno, sí, pero tedes as vosas redes Eu non profesionales. teño fotos nas redes, Que eu va, máis que teño cústanos. historias. Eu que subo todo compartido de traballos. Tanto me custa que me metín nun máster de IA este ano e fixen unha aplicación, fíxate, o que fixen, unha aplicación inteligencia artificial, para sí. axudar a xente que lle custa manter as redes a ter un fluido e De un día unhas pa cousas. outro, Sí, sí, E sí. tú, vos que pensades desto de que a veces se collen actores e actrices segundo os followers que teñen nas redes? Que pasa, que é verdade Creo que- que pasa, non? É un pouco intrusismo, non? Bueno, tengo moitos amigos influencers. Bueno, pero sendo actores Sinto e moito. actrices. Parecenos mal. Pero- No, pero eu refierme a actores e actrices con millor tendo máis seguidores, Ah, colleno no. antes po papel, sabes? Pero É, iso é mismo, comprensible. Pero iso pasa. Eu creo que pode pasar, Sí, non? hombre. É comprensible. Carmel- Eu digo non influencers, digo sendo Sí, actores. sí, e é normal. É comprensible O- porque... Tú miras números, Claro. ¿no? Bueno, Tú pero- contratas a alguén e queres números. A ver, eu entendo que se che gustan ti e máis outra persona po papel, se me gustan os dous, podes coller ao mellor a quen ten máis seguidores. Eu non o faría, porque eu miraría máis o casting. Eu penso que sí que o faría, Por chegado exemplo. ese punto de arriscar o diniñeiro, como Claro, productor tamén, é que- miras inteligentemente. Ah, no. Ti por que estás a Xurxo Carreño? É verdade, porque ele non é moi espabilado. Faltaba que dixera,
Cuidado que Xurxo Carreño, cantos millóns de seguidores ten? 5 millóns? Unha barbaridade. Eu creo que ten ¿no? 5 millóns. Cantos? Eu creo que 5 5 millóns. E da xente que ten moitos seguidores, eu que mellor está da cabeza dos que conozco eu, No, sí, é majísimo. Porque a xente que ten moitos seguidores que están todo o día, ai que guapa eres, ai que bueno eres, ai que tal, está moito regular, Sí, non? Sí, eu penso que sí, que se les vai un pouquiño o ego, non? Claro, porque tú estás lendo todo o día, ai que guapa eres, ai que guapo eres, ai Bueno, que tal. tamén hai moito hate, Últimamente hai moito hate nas redes. A verdade. Tiñas algunha novedade máis? Tú dixeste, Sí, tiño varios? teño varias. O do tema, sí. Bueno, teño tema que a cousa do día... Chama nada. Vamos a dar tempo ao Chamase tema. nada, non? Pero, a ver se me poden acercar unhas cousiñas que vos trouxen, para vos dous. Pero que vai facer magia ou que? Pero non queres que se vexa. Que? Pero é para nós un regalo. Non me gustan as sorpresas. Claro, home. Pero Eu si- non chego a ningunha casa con mans vacías. Podedesme biscoito e de todo. Oh, Pero, por favor. Explícovos. Juanila. Isto, como vos contaba antes, o tema do grupo, que éramos un dúo final que dei eu soliña, chegamos a un Quedache punto... tú con todo o que había de... No, tate calado que todo isto facémolo nos a man. Chegou un punto no que eu non estaba nin inspirada, non tiña nin creatividade para... Porque tiven que facelo todo moi rápido, pensando pa un cando era todo pa dous, non? Chegou un punto no que non sabía nin sequera facer a portada para este tema. É unha canción que está escrita fai moitos anos, non sabía se unha foto, se un dibuixo, se o que tal. Entón puxen un traxe de pintor, que eso está nas nosas redes sociais, saín á rúa, na capital, no centro, e pintaronme no corpo todo o que sentía a xente o escoitando a canción. Estos son os dibuxos todos do traxe de pintor que veredes no videoclip, que está nese vídeo que o explica. E fixe a xente. Fixemos uns calcetíns, adrede, unha pulseriña... Unha entrada. Está todo o día facendo cousas destas. Isto é, digamos, para que a xente entenda que sí que son unha artista que cando realmente ten unha complicación transforma o de algunha maneira ou de algún xeito no que máis lle gusta e no que sabe facer que facer sorrir os demais e deixar esas caras. Non para, Moitas gracias. Pero estes calcetís tan bonitos. Pois eso é que levades parte da historia desta canción en riba. Ai, que bonito. Advertencia, estos calcetíns utilízanse baixo crisis existenciais. Son para poñer sin roupa. Tendes aquí unha das frases da canción, ya non significas nada, E na así se pulseriña chama- o mismo, Así chámase se- nada, sí. Así chama o tema, nada, non? Sí, fixeron unhas cousas que de verdade vos explicara, no medio do traxe fixeronme este símbolo de aquí arriba, chámase Tuvaru, apareceu un rapaz africano que estivo 4 horas parado mirando como me pintaban o corpo inteiro, e non quería pintar nada, ata que dixo, veña agora, sí. E puxome no centro este símbolo, supónse que este é un símbolo de protección, e dixome, aquí ninguén vai pintar, xa verás. Este, Este de aquí arriba. aquí arriba. Ah, vale. Pero estaba así, como hacia baixo. Aquí ninguén vai pintar, ta. Por eso, cando escoitei a canción no ensayo, sona tan túa. Porque é moi miña, Soa de verdade. moi túa. Pois, Quería que fora un pouco vosa, de algún Ao xeito. escenario que a banda. Vaite preparando, vente por aquí, Eva, para ver o tema. Oye, nos quedamos con ganas que veñas a cantar. Sí, pois Pero que xa queires, sabedes. pero que queires tú. Xa sabedes. Farei unha canción e presentarei aquí como Pero tis. cantas ben ou non? Canto ben. Vale, xa está, xa está. Pero ten que preparar. No, eu fíame, sí, 15 días. Quanto necesitas? 15 anos. Unhas horas teño. Sí. Eu teño... Primeiro teño que quitar a imaxe de Roberto desnudo en calcetíns. Sí, eso foi unha cousa que non era Sí, necesario, sí, vemos agora aquí. Pero é que parecen deso, non? Teño que recuperar, Sí. Eu tamén teño algo. Non é para regalar, A ver, espera. non é para regalar, pero creo que é algo moi importante. A ver se me lo traen. Ostras, cuidado coa movida, Caio. Por favor. A ver onde... Que pasa? Aí. Daba un calzoncillo precioso, Biches. No, gris moi bonito, Sí, é un gris gris perla. chulo, moi chulo. Primark. Sí. Bueno, pues... Pero un regalo o que é? Non é un regalo, é un apoio masivo. Vedes fútbol aquí? Sí, o fútbol que andan xogando aí, xogadores, sí. Aquí dixéronme que eran todos do Celta, é verdade. Hai de todo. No, Sí. hai de todo. Oh. Hai E se non Celta, sabes do Celta de Deportivo, Pontevedra, Lugo, O Villalonga, Ferrol, o Villalonga. Villalonga. Bueno, eu... Permítesme. Sí. Eu o teño claro. Eu quero mandar un apoio ao Depor. Ole, Que aí. se...
Que sabedes que estamos aí para subir a primeira, non? Para ese derbi Celta Home, Depor. hai que todo Galicia está con que o Depor suba, señor do equipo que seña. Pero por favor que non se rompan os autobuses con pedras, paus, esas cousas. No, os propios xogadores do Celta, moitos deles, Borja Iglesias entre eles, dixeron que les o que queren é que o Deportivo este en primeira para poder xogar aí en primeira, claro, hombre. Pois, forza Depor. Trisha, estás preparada? Preparadísimo. Gracias por traer o teu arte aquí, A vos. Disfruten, é un tema ben bonito, vale? Nada, Trisha.